ti colgas, ti colgas, ti colgas. Se a nosa chamada ti colgas, xa te aseguramos que iremos a folga. Se de humanos errare, errare, errare. Se de humanos errare, sabes que de sabios se rectificaré. Estimado conselleiro, escoita con atención, os que hoxe aquí viñeron non estamos de faro. Non queremos outra cousa que iniciar negociación, así que querido amigo, ponlle data a estación. Para nos é un tema moi vivo, moi vivo, moi vivo. Para nos é un tema moi vivo, recuperación do horario lectivo. E teña sempre moi presente, presente, presente. E teña sempre moi presente o recoñecemento da función docente. Estimado conselleiro, escoita con atención, os que hoxe aquí viñeron non estamos de faro. Non queremos outra cousa que iniciar negociación, así que querido amigo, ponlle data a estación. Os nenos non caben no patio, no patio, no patio. Os nenos non caben no patio por non reducires nas aulas as ratios. Medidas pero de verdade, verdade, verdade. Medidas pero de verdade para a atención á diversidade. Estimado conselleiro, escoita con atención, os que hoxe aquí viñeron non estamos de faro. Non queremos outra cousa que iniciar negociación, así que querido amigo, ponlle data a estación. Daremos a vostede as grazas, as grazas, as grazas. Daremos a vostede as grazas cun plan que elimine tanta burocracia. Tamén lle daremos un viva, un viva, un viva. Tamén lle daremos un viva se as súas melloras son retributivas. Estimado conselleiro, escoita con atención, os que hoxe aquí viñeron non estamos de faro. Non queremos outra cousa que iniciar negociación, así que querido amigo, ponlle data a estación. Ese de melloras falamos, falamos, falamos. Ese de melloras falamos, reducción